Vamos a dar comienzo a esta nova actividade do Ateneo neste día de resaca electoral. Realmente a sociedade actual se convertido en unha realidade complexa e multidimensional, de forma que comprender os acontecementos e procesos que vivimos non é tarea, desde logo, nada fácil. Ni siquiera para os partidos políticos e os líderes sociais que están quedándose con resposta para poucas cousas ou para case nada, e que se villan ir a remolque dunha situación agotando as súas mensaxes e moitas veces tamén arruinando a súa credibilidade. Entender o que pasa é, sin embargo, necesario para que ten que vivir nun mundo que cambia constantemente e a un ritmo cada vez máis rápido. A nosa sociedade estáse a convertir nun problema difícil de entender. A complexidade crecente das relacións sociais dá lugar a situacións paradoxais que, cando menos, suscitan perplexidade no cidadán de a pé. Na era da globalización informativa, estamos amenazados pola incomunicación máis activa. Consolidouse como dominante neste país un xornalismo de declaracións que non deixa espacio aos xéneros que consolidaron o periodismo informativo como unha verdadeira necesidade social. Cando fai meses o Ateneo de Santiago planificou esta conferencia, intuía que o proceso electoral do 22M ia ser un punto de inflexión, por iso titulou esta conferencia A Galicia do día despois. Agardábamos cambios, pero desde logo non contábamos co despertar dos que nunca se indignaban e que no Ecuador deste mes indignáronse ata indignar a moitos os que antes estaban indignados pola súa pasividade. Foron días ata certo punto desconcertantes nos que tamén o Tribunal Constitucional puxo en cuestión a política dos grandes acordos bipartitos. Viñeron as eleccións e mentras os indignados continúan o sol, onte démonos conta de que aínda hai cascos retornables, que a alternancia bipartidista sigue forte e que estamos ante un gran cambio político que, para ben ou para mal, vai mudar moitas cousas. A razón de elixir a Antón Losada para impartir esta conferencia tampouco é nada casual. Sabemos que el pode aclarar moitas das nosas dúbidas e axudarnos a botar algo de luz sobre este escenario tan complexo nacido das eleccións de onte. Antón Losada é un analista político de primeira fila e un tertuliano valente que nunca deixa a ninguén indiferente e que a súa visión aguda e polémica da realidade ten respostas para moitas das incógnitas que nos invaden. Seguro que todos o coñecedes, pero se non o sabedes, Antón Losada, nacido en Xove na colleita do ano 64, é profesor titular do Departamento de Ciencia Política e da Administración da Universidade de Santiago de Compostela, é doutor europeo en Dereito, é unha das persoas con maior influencia na sociedade española dende as principais tribunas xornalísticas, principalmente o Xornal El País, a Cadena SER, Televisión Española, Radio Nacional de España, El Periódico, Xornal Diario, Galicia Hoxe, A Nosa Terra, e moitas máis tribunas. Pero tamén é seguramente o comentarista político con maior presencia nas redes sociales, e iso tamén o conecta cun sector da sociedade que casi vive ao marxe dos medios de comunicación tradicionales. Losada empezou no mundo da comunicación sendo guionista en aquela Radio 4 tristemente desaparecida, tamén en Televisión Española e na TVG, onde tiña aquel programa tan gracioso de Linda de Romanos, me parece. Na década dos 90 entrou a traballar no Grupo Voz, onde chegou a ser asunto conselleiro delegado e director xeral de Radio Voz entre 1995 e 1997. Durante a década pasada conseguiu un gran prestixio como comentarista político, pero de repente deixouno todo e participou activamente en política como secretario de Relacións Institucionais do goberno bipartito, de onde se foi aos 2 anos por algo máis que razóns personais. Retornando sin traumas a actividade de analista político que todos agradecemos,
e desde logo dando unha imaxe de Galicia moi diferente a que é habitual dende ese tipo de tribunas. Hoxe, a menos de 24 horas do feche das urnas, temos que agradecerle a Antón Losada a súa presenza neste foro, despois do gran a súa presencia neste foro, despois do gran esforzo de estar onte pola noite no espacio de 59 segundos que moitas de vos teredes visto, esta mesma mañá na Cadena Ser, a fai un momento con Onda Cero, que decir, unha omnipresencia isto casi divina. Seguro que a súa visión e interpretación do acontecido onte vai nos interesar a todos os que agardamos por escoitado hoxe aquí. Moitas grazas por a súa presencia. Bueno, antes de nada, tengo que aclarar unha cosa, por si non la aclaro, se fala a miña filla, que eu non sei onde se deu ese dato, pero nací no 66. Non sei por qué, alguna persona ben intencionada provocou no 64, e despois, eu creo que hai que escoitaxe hoxe pola tarde na Cero e a Reixa. Sí. É unha confusión que normalmente non aclara, non sei ben por qué. Eu creo que vai estendendo por aí, pero bueno. Bueno, antes de nada, eu quería dar as gracias a Ateneo por invitarme a dar esta conferencia, charla, reflexión, acampada, xa non sei moi como chamar. Bueno, a verdade é que, como se pode imaginar, o que traigo non é unha cosa moi estructurada, sino que é un conxunto de reflexións, máis ou menos deslavoladas, que nos foron surgindo tanto onte como hoxe analizando os datos por medio. Nese sentido, o mellor o título da charla se nos queda un pouco grande, porque eu creo que ainda estamos todos aposentando o resultado. Eu, se vos parece ben, vou facer unha intervención, vou intentar que non se sea demasiado longa, e intentaré contestar unhas preguntas que me farei en voz alta, non como respostas definitivas, sino como hipótesis que penso que hai que confirmar, e despois, non sei se é a traducción da casa, supongo que sí, pois, que era preguntarme algo, botarme en cara algo, pedirme cartos ou o que sexa, pois abrimos un pouco máis. O dos cartos xa digo que non, o sea que non. Bueno, primeiro eu si me gustaría trasladar unha idea que non xa como tertuliano, que últimamente me chama moito nas redes sociales, e un insulto. Está se convertendo en un insulto, non? É dicir, agora estamos na segunda fase. Antes o discurso era todos os políticos son iguales, ahora todos os políticos y todos os tertulianos son iguales. Entonces, non xa como tertulianos, sino como, que me perdone miña nai por decir isto, sino como científico social ou como profesor universitario. Me gustaría facer unha aclaración para que lexan, para que miren con moito cuidado todo o que les va a contar estes libros. Non hai datos suficientes para extraer conclusións definitivas. É dicir, o único que temos agora son grandes cifras agregadas que, digamos, nos dan unha foto fixa que non sabemos onde ver. É dicir, se eu lles digo que o Partido Popular subeu 557.000 votos en toda España, usted se quedará mirando para mí e dirá, e iso que significa? Ni idea. Porque pode dar lugar a todos os, como decíamos con Churchill, me gusta a estadística porque é unha ciencia que convenientemente aplicada os números consiguen que confesen o que queiras. Eso é o que é a situación. Necesitamos tempo e sobre todo necesitamos o que se chama, e que casi ninguén fala xa, por desgracia, estudios postelectorais que nos permitan establecer ou averiguar hai sitio aquí, Vamos. Las conferencias pasan como en las aulas de
universidade, na primeira fila nunca se quere sentar ninguén. Pero xente xa, en fin, xa formada que vexe aquí tamén, van por van. Entón, necesitamos, para facer conclusións e afirmacións rotundas do que pasou estes días, necesitamos rastrear esas cifras. Necesitamos ter unha información que é moi cara e que vamos a para poder facer afirmacións categóricas. Os 550.000 votos do Partido Popular veñen todos que medrou o Partido Popular, veñen todos os PSOE, non o sabemos. O millón e medio de votos que perdeu o Partido Socialista en toda España se foron estas contas que se fan as veces nas radios e nas televisións. 300.000, así é obvio, 300.000 ao PP, 300.000 a Rosa Díaz e 100.000 a Ciudad Unida. Malo será que non afecte. Non. Isto, para facer afirmacións rotundas, non hai información. Entón, todo o que lean, todo o que escoiten estes días, pense que son hipótesis que a xente vai lanzando e que necesitamos, ainda tempo, e sobre todo necesitamos información que os resultados non nos dan. Porque os resultados seríamos, para que entendan, é a meta, é ver quen chegou primeiro. Pero non sabes onde demarrou, non sabes onde esprintou, non sabes se correu desde o primeiro momento, non sabes se deron o relevo, non sabes nada. Entón, nese sentido, máis que respostas, se poñen traerse aquí algunhas preguntas. A primeira pregunta que me gustaría plantear en voz alta é: ¿qué pasó? O sea, si tuviéramos que dar un titular, ¿qué pasó? En toda España. Bueno, en toda España o que pasou é que o Partido Socialista levou un castigo absolutamente histórico e o Partido Popular obtivo o mellor resultado da súa historia nunhas eleccións municipais. E se vostedes hoxe abren o periódico e ven os colores son moi significativos, todo azul. Por que pasou iso? Bueno, seguramente vostedes seguiron onte, que a mí me atención que eu segui a comparecencia de José Rodríguez Zapatero para explicarnos que fora por conta da crise. E, evidentemente, unha parte dos resultados é imputable á crise e é imputable á xestión da crise. E seguramente, igual que a mí, durante os días previos da campaña, veron a moitos, e antes do inicio da campaña, veron a moitos líderes socialistas trasladando ou interiorizando o karma de que a culpa era de Zapatero. O Zapatero nos dice que a culpa é da crise e os candidatos socialistas nos dicen que a culpa é de Zapatero. E grandes líderes como Barreda, como Vara, ou como outros líderes que onte tiveron probablemente máis un disgusto, a súa estrategia era apartarse, aloxarse o máis posible de que de José Luis Rodríguez Zapatero e todo o que tuvera que ver con a xestión do goberno central e as políticas do goberno central, seguindo esa línea de pensamento que se ten instalado: a culpa é da crise e a culpa é de Zapatero. E eu non digo que non sea verdade, e probablemente se o castigo tivera sido máis proporcionado, se o Partido Socialista tivera mantido algunhas plazas de referencia, se non tivera sido barrido de todas as capitales de provincias relevantes, se Zaragoza, se non hai pacto en Zaragoza, a cidade máis importante que gobernará o Partido Socialista é Vigo, e a gobernar pactando co Benidorm. Podríamos, digamos, en unha parte, se un compara as cifras de España, que as cifras que padeceu a Merkel ou que as cifras que padeceu Sarkozy, hai unha porcentaxe do castigo de onte que efectivamente é imputable a crise e que ten moito de conxuntural, que ten moito de humano. Gobernar estes días é dar malas noticias e as malas noticias normalmente en termos electorais acaban malando. Pero a miña hipótese é que hai unha parte importante do resultado de onte que non se explica únicamente en termos de crise e que ten que ver co seguinte paso que lle pasa aos socialistas cando nos escoitan. A culpa da crise, a culpa de Zapatero, e digo eu, e todos os líderes, empezando por Barreda, Vara e compañía, que se distanciaron o máis posible do goberno central e que se distanciaron o máis posible
da figura de José Luis de Zapatero, por que perderon? Como é posible que Barreda, o presidente de Castilla-La Mancha, perda as eleccións o ano en que lle conectan por alta velocidade todas as capitales de provincia de comunidade autónoma? Ese mismo goberno central do que se aparta, ese mismo presidente do goberno, o que trata prácticamente como un asno. Escoitando as explicacións tanto de Zapatero como dos candidatos, non ten a sensación, os acordas de la famosa frase que nos atribuyen a Goethe e outros atribuyen a Sartre, de que el infierno son los suyos. Entón, tú escoitas os candidatos do PSOE e parece que todo o que lles pasa é unha cosa que non ten nada que ver con eles, non ten nada que ver con a súa xestión, non ten nada que ver cos anos que levan no poder, non ten nada que ver con se fixo mal ou fixo ben, sino que ten unha cosa que ven de fora. É a crise e a Zapatero. A miña hipótese é que hai unha parte moi importante dos resultados que colleitou o Partido Socialista, non se canta, que ten que ver non ca crise, non ca figura do José Luis de Zapatero, ni siquiera ca habilidade ou non habilidade dos seus candidatos, sino que ten que ver cos problemas que o Partido Socialista ten para relacionarse con a parte da súa base electoral. E concretamente con dous tipos de problemas. Un, facer un discurso alternativo ou con diferencia do Partido Popular, e algo que se evidenciou moi claramente se seguiu unha campaña con atención. O gran problema da campaña do PSOE non era os candidatos, non era ni siquiera a presencia no presidente José Luis de Zapatero, sino a falta de un discurso alternativo, de un discurso sólido e coherente, máis alá de, vale, nós fixemos recortes, nós cambiamos de políticas, pero os que venen ainda van fazer máis recortes e ainda van cambiar máis recortes. Eu creo que unha parte moi importante do resultado ten que ver ca falta de discurso e que neste momento o Partido Socialista ten un problema de discurso previo incluso en el que se teña que resolver seguramente en paralelo a figura de quen vai ser ou vai deixar de ser o candidato. A falta de un discurso coherente, sólido, que faga que a xente rompa o que eu creo que é o gran misil que deu na línea de flotación do Partido Socialista nestas eleccións e que leva tempo dado nestas eleccións, que non hai diferencia entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Non hai diferencia entre Rodríguez Zapatero e Mariano Rajoy. Non vai haber diferencia nas políticas, non vai haber diferencia. E iso acaba, iso como temos comprobado xa moitas veces, é un discurso que a base electoral da dereita non lle afecta, porque a dereita, a diferencia do votante de esquerda, sí que sabe como son os seus. E, sin embargo, é un discurso extraordinariamente desmobilizador o votante progresista, o votante de esquerda, ou como diqueran as cuestións. Entón, eu creo que unha parte do resultado se debe a un problema de articulación dun discurso, pero, e non, con isto non me estou referindo a cosas que oio constantemente nas tertulias, que non se explicou ben o cambio de política, pero como se explica a 2 millóns de funcionarios que lle va a baixar o sueldo? Como se lles explica ben? Como se lles explica ben a xente que leva moito tempo no paro que lle va a retirar unha axuda? Como se lle explica ben, como escoito moitas veces moitas tertulias, é que o tema da congelación das pensións non se explicou ben? Como se explica ben iso? Como se explica ben a alguén que lle vas quitar cartos? Como se lle explica ben a alguén que lle vas quitar cartos para sustentar unha crise que non empezou así? O problema non era eu, o problema non era a miña pensión, o problema non era o salario como funcionario, o problema era os bancos, o problema era as inmobiliarias, o problema era o ladrillo, eu ni siquiera tenho piso. Eu creo que é un problema non de explicar o que se fixo, porque, insisto, eu non vexo maneira de explicarlo, sino de explicar a onde vamos. Porque eu creo que neste momento o gran problema que ten o PSOE electoral, que o discurso, a mensaxe que lle chega é: usted quer ir ao mesmo sitio que quere ir o Partido Popular, pero por outro lado. Claro, que é un mensaxe que é potencialmente moi desmobilizador para o seu electorado. E depois eu creo que hai outra parte que ten que ver ca propia estructura de poder dentro do Partido Socialista. Eu estou convencido de que os resultados que se produciron en boa parte de Andalucía, que se produciron en Castilla-La Mancha, ou que se produciron en Extremadura, teñen que ver con que o Partido Socialista leva 30 e pico anos no poder nas 3 comunidades autónomas, e que non houve e que era unha cuestión de tempo. Primeiro, porque a alternancia está na esencia da democracia, e segundo, porque nos 3 casos, probablemente, no caso de Extremadura, o
os procesos de sucesión e os procesos de renovación non se resolveron. No caso de Barreda e de Bono, hai un problema de que, por así decirlo, como todo o mundo sabe, Bono nunca veu con moita simpatía que o seu sucesor conseguira maiorías parecidas que conseguira él. No caso de Andalucía, unha guerra aberta, que pública e notoria, entre o griñanismo e non sei como chamado, o chavismo, algo parecido. E no caso de Extremadura, precisamente onde se conserva mellor o resultado, en el polos pelos, é probablemente onde a sucesión ou a renovación, ou como queramos chamar, se fixe dunha maneira, parece que máis sensata, por menos visto de fora. Entón, eu creo que esos son dos elementos que, igual que os resultados en Cataluña, frente a un vacío que ten que empezar a explicar os recortes, creo que ten moito que ver con unha dinámica de crise interna dentro do PSC que non se resolveu despois do batacazo das eleccións autonómicas e que está dentro. Entón, eu creo que son tres elementos que se o persoal se queda no discurso de foi a crisis ou foi Zapatero e non se dá conta de que temos un problema de discurso e temos un problema organizativo. E as eleccións, eu aprendi moi poucas cosas na minha vida dos 2 anos do meu paso por na política. Pero é unha que aprendi, que as eleccións se ganan e as perden os partidos. As eleccións se ganan e as perden as organizacións. Os hichiños e hichiñas que van ao cartel, que fan campaña, que van tal. Entón, eu creo que neste momento o Partido Socialista ten un problema interno nas diferentes organizacións. No caso de Cataluña ten unha crise que é un proceso de renovación pendiente e no caso dos outros tres ten un proceso de renovación que non sabemos. E se eso non se soluciona, por moito que Zapatero se vaya e por moito que se corrixan os factores económicos, probablemente seguirá tendo moi serias dificultades para afrontar novas condicións de competitividade, para poder competir, non digo ganar, digo para poder competir en unha selección. Evidentemente, isto é unha hipótese que se queda. Que pasa, en cambio, no outro lado? Todo o contrario. É dicir, o Partido Popular, e se alguén fixa a trayectoria, é dicir, Rajoy recolleu onte, non sei se vos fixaste onte no discurso que deu, a charleta que deu, na comparecencia sin preguntas que deu Rajoy desde o balcón. É dicir, todo era partido, non sei se vos fixaste, todo era gracias a partido. É dicir, Mariano Rajoy recolleu onte os frutos de ter posto nos últimos 8 anos, sempre que tuvo que escoller entre a súa carreira e o seu liderazgo e o partido, escoller sempre o partido. No conflito con Esperanza Aguirre, escolleu mantener cohesionado o partido e tragarse o que tiene que tragar. No caso de Valencia, para non provocar este, no caso de Cascos, que se estaba fora do partido, Rajoy dedicou estes 8 anos a rearmar unha organización que quedara realmente moi desarmada e moi tocada despois de perder as eleccións cando non nos esperaba. E además, unha organización que sufre de enfrente unha máquina moi potente, como era o PSOE, antes de que empezaran estes acontecimientos, e que ten un entorno mediático que rían ustedes do entorno mediático do Barça do Real Madrid. É dicir, a presión que soporta Mourinho, Guardiola a mí me dá risa, comparada con que soporta todos os días Mariano Rajoy por parte dos seus, que teñen outro candidato, neste caso candidata, e que teñen outro discurso, e que levan 8 anos con un discurso moi claro que a estrategia de Rajoy é equivocada. Temos que fazer unha política de valores, de discursos, de confrontación. Rajoy, que non sei se sabe, foi o director da campaña que ganou a andar con maioría absoluta. Esa campaña de dirixiu, foi o que tomou as decisións e algo aprendeu. Moito aprendeu esa campaña. Ele aprendeu nesa campaña e aprendeu nas eleccións que perdeu fai 3 anos. E se deu conta que así era imposible. Porque efectivamente mobilizabas os teus, pero tamén mobilizabas os deus. E onte eu creo que recolleu os froitos de terse concentrado moito no traballo de reagrupamento dun partido que, por poner un exemplo, prácticamente refundou en Canarias e refundou en Baleares. E ten pendiente o asunto de Valencia, que vamos a ver como pasa. Entón, boa parte do que recolleu onte o Partido Popular ten que ver, efectivamente, ca situación do PSOE, ca crise, ca idea de que Zapatero é un líder o que hai que castigar, pero tamén ten que ver cun momento de extraordinaria saúde da organización e do Partido Popular, que é unha auténtica máquina de mobilizar votos e de mobilizarse, que probablemente está
nun dos mellores momentos organizativos da súa historia.